pertenecía a doña Emilia Pardo Bazán, ilustre escritora, o cual mandou no construir en 1893, e no cual pasou longas tempadas. O edificio principal é de estilo románico. Ten 3 torres fortificadas, recordándonos aos castelos dun conto. Este pazo foi regalado a Franco, no cual pasaba veráns e realizaba consellos de ministros. O 18 de febreiro de 1978 producixe un incendio na torre máis alta, afectando a biblioteca que pertenecía a Emilia. 8.000 volúmenes que houbo que restaurar pasaron moi afectados polo fume. Foi por este motivo polo que valiosos mobles e libros pasaron á sede da Real Academia Galega e ao Concello da Coruña, onde ainda hoxe se poden admirar.